Gracias. Bien, señorías, estamos ante el último trámite que el Gobierno precisa para aprobar estos orzamentos. O derradeiro formalismo, o último escollo. Un trámite, un formalismo, un escollo. Iso representa a tramitación orzamentaria no Parlamento para este Gobierno. Porque a mayoría absoluta do Partido Popular actúa como unha apisonadora sobre as propostas da oposición. Ninguna emenda sanitaria aprobada, hoxe, señorías, agardamos pois que tampouco haya ninguna sorpresa, porque para isto, para o Partido Popular, isto é un trámite. Non existe debate real, non existiu debate real nas comisións, non podemos confrontar dentro do punto de vista político as propostas da oposición coas propostas que traía o Goberno neste proxecto de orzamentos. Desgraciadamente, para a democracia e para a cidadanía, simplemente venen aquí a dicir non. Non existe ninguna proposta de transacción con algunha emenda. En realidade, cero bondade política. E, sin embargo, logo se pasará con fan todo ano dicindo que lamentándose, según eles, da falla de propostas da oposición e dicindo que teñen, ademais, a man tendida para chegar a acordos. Eu me pregunto que man tendida e que acordos ofrecen. Teñen aquí, hoxe, as propostas da oposición, como ativeron durante os debates que nos precederon nas comisións, pero nin sequera manter a decencia de consideralas, nin as emendas parciales. Saben perfectamente, obviamente, que non nos opomos a estes orzamentos, e isto é así porque claramente presentamos emendas de devolución. Pero saben tamén que nestas, nas emendas parciales, intentamos paliar nunha pequena medida o que consideramos que está errado, que moito destes orzamentos, pero o Partido Popular semella que ni sequera vai a ter en conta o mínimo aspecto. Esa é a man tendida do Partido Popular. As emendas en materia sanitaria que presenta a Alternativa Galega de Esquerda son en conxunto, para nós, humildemente, un paquete amplio de medidas que pretenden modificar a tendencia da deriva privatizadora dos orzamentos do Partido Popular, que pretende aumentar o investimento no básico do sistema, o persoal sanitario, as infraestructuras sanitarias e os dereitos sanitarios da poboación. Por iso, e tal e como procedimos durante o debate dos orzamentos de 2013, as emendas á totalidade as complementamos coas emendas parciais que abarcan partidas e investimentos diferentes. As emendas á totalidade, e xa o expliquei tamén en comisión, voltarei outra vez, comprendían unha materia pois, bastante importante para o futuro da nosa sanidade pública, as infraestructuras sanitarias compartidas pois, para centros de saúde, para hospitais e para centros de alta resolución. Tamén para permitir a viabilidade do futuro das asociacións e colectivos que loitan contra as drogadiccións, contra o alcoholismo e que axudan a persoas discapacitadas ou con diversas enfermidades. Igualmente, comprendían tamén investimento para a creación de novas plazas de emprego nas sanidades. Por iso, dende o noso grupo quixemos que nas emendas parciais se complementasen estas medidas contidas nas emendas á totalidade, centrando sobre todo en varios bloques. Un centrado nos salarios do persoal sanitario. Nos últimos anos, as partidas de complementos salariais e de salarios propiamente ditos para o persoal sanitario foron recortadas enormemente. Niso se amparan as medidas en materia de persoal da Consellería de Sanidade, que por unha banda restan dereitos e masa salarial ás traballadoras e traballadores do Servizo Galego de Saúde, e por outra banda, bueno, xa sabemos en que concepto, retiradas pagas extra, reducción dos días de predisposición, baixada de salarios, aumento da carga de traballo, etcétera, etcétera, non? E por outra banda, causan ademais xubilacións forzosas con amortización de prazas que están facendo que desgraciadamente cada vez na nosa sanidade pública teñamos menos persoal. Por lo tanto, cada vez hai menos persoal sanitario e iso, lóxicamente, vese refletido nas partidas dos orzamentos. As nosas emendas pretenden xa que logo paliar esa perda de masa salarial e a propia perda do persoal do Servizo Galego de Saúde. Outro dos bloques contidos nestas emendas vai para completar a nosa aposta polas infraestructuras sanitarias, complemento presentado nas emendas á totalidade, porque nas parciais incluímos partidas para mellorar
os hospitais fundamentalmente comarcais como son os do Barco de Valdeorras, Cee, Verín e Monforte de Lemos. Hospitais comarcais afectados pola perda de calidade e servizos causada por unha banda polos propios recortes da Consellería de Sanidade e outra pola aplicación das áreas de xestión integrada. Incluímos tamén unha partida para recuperar o Hospital Psiquiátrico de Consum, de grande patrimonio e que debe ser empregado para beneficio sanitario público e social. Partida tamén para as melloras en atención primaria no Concello de Teo, que nos quedaba pendiente nas emendas da totalidade. E por outra banda, en canto a parte social deste orzamento sanitario, incluímos primeiro unha partida de saúde para un plan de saúde para o colectivo LGTBI, concordante co que xa presentamos nos orzamentos 2013, e outra para a prevención do VIH. Por unha banda, o plan de saúde para o colectivo LGTBI, que xa foi unha das nosas emendas e tamén unha proposta defendida nesta Cámara e que foi rexeitada polo Partido Popular, que continúa negándose a correcta formación da diversidade afectivo sexual para o persoal sanitario que permitise introducir un elemento igualitario na nosa sanidade pública. En canto a prevención do VIH, non hai partidas finalistas neses orzamentos, se cadra, pois, mesturadas con outras, pero non hai nada específico cando sabemos que actualmente, desgraciadamente, existe un repunte dos casos de contagios por VIH, sobre todo nas relacións sexuais. E, polo tanto, vemos unha inacción da Xunta de Galicia cando non se preocupa orzamentariamente deste tema. Tema que levou, desgraciadamente, tamén o peche de varios dos comités anti-sida que se facían cargo da prevención e tratamento axudando as persoas que teñen problemas e que se infectaron por este virus. En canto a tamén propomos, unha pequena parte para dedicarlo ás partidas, expliquei tamén en comisión, que non son moi cuantiosos, pero que representan conceptos moi importantes para o adecuado desenrolo das profesións sanitarias. Son as partidas de material, son as partidas de produtos farmacéuticos, de material de laboratorio, de instrumental e outro material sanitario, incluso de gasas, de antisépticos, as cousas máis básicas, para as que, desgraciadamente, ano tras ano, hai tamén recortes nos orzamentos. O dixen en comisión, para unhas partidas tan pequenas, é, dende logo, de vergoña por aforrar uns centos de euros que se estea a recortar en material e, obviamente, sabemos que eso está a repercutir na calidade asistencial, porque directamente a quen lle toca iso é os pacientes. E o último bloque vai dedicado á recuperación daquelas partidas dedicadas ao gasto farmacéutico. Porque este Partido Popular entende o aforro da Consellería como algo positivo en materia farmacéutica, cando ese suposto aforro é en realidade un trasvase do gasto público que facía a Consellería ao gasto privado dos petos das galegas e galegos. E, bueno, sei, entendo que imos ter ademais tempo para debatirlo no pleno de mañá, no pasado, pero o dixen outro día na comisión, nós non estamos en contra de que se utilicen os xenéricos, porque sei que é un argumento que utilizan bastante para desacreditar as propostas da oposición. O que estamos en contra é de que se establecese un repago para as receitas, que obviamente repercute máis nas persoas que máis fármacos consumen, nas máis enfermas. Non nos parece ético tampouco a saída de todos os medicamentos que temos falado pues, decenas de veces nesta Cámara do catálogo do Ministerio de Sanidade e, polo tanto, creemos que non é nin ético nin democrático que a situación de benestar depende da capacidade económica, como tampouco entendemos que se grave a enfermidade con este repago na farmacia, que xa se sostén, por certo, con impostos. Castigan, polo tanto, a cidadanía, pero non abogan porque se mellore a presentación dos fármacos, por exemplo, podería ser unha opción. Non abogan vostedes pola monodosis, verdade? Porque, obviamente, iso vai en contra do negocio das farmacéuticas. Nese sentido, pois, van encaminhadas as nosas emendas para poder retirar en Galicia ese repago ou compensalo a cargo dos orzamentos públicos. E para introducir vía catálogo propio, que nos temos competencias en materia sanitaria, esas medicacións e produtos que tanto o Ministerio como a Consellería de Sanidade a posteriori retiraron das prestacións, permitindo ademais a suba de prezos posterior por parte das farmacéuticas nun auténtico e verdadeiro roubo.
As partidas de onde traemos os recursos, xa os expliquei tamén en comisión, son semillantes ás do ano pasado, porque desgraciadamente a política deste goberno continúa pola mesma senda. Fondo de contingencias abultadísimo dun 75 millóns, por si acaso, que evidencia o nivel de improvisación e oscurantismo deste goberno. Está ben ter alguna partida para algún imprevisto, non o íbamos a discutir, pero non da orde de 75 millóns de euros, porque iso, señorías, non se chama previsión, se chama improvisación, que é outra cousa ben diferente. Por outra banda, le traemos tamén das partidas de gastos de gabinete, porque cando están a recortar o máximo o personal sanitario, que a pasada semana lles daba, por certo, unha lección de dignidade nas rúas de Galicia, vostedes continúan mantendo un elevado gasto en asesores e asesoras e nos gastos de gabinete da Consellería de Sanidade. Algo, a verdade, totalmente falto de ética, como é, vamos, nun momento no que, como digo, se están a recortar o máximo os salarios e os postos de traballo públicos para sanitarios e sanitarias. E totalmente tamén fallo de ética é tamén o mantemento de cregos da religión católica a cargo das arcas públicas na nosa sanidade. Daí tamén detraemos recursos. Un ano máis temos que voltar a presentar emendas e iniciativas nesta Cámara, porque este goberno pues, continúa negándose a cumplir o artigo 16 da Constitución que nos di que vivimos nun estado aconfesional. Claro, incumple o artigo 16, pero, dende logo, non sei se esquece cumplir o seu artigo favorito, o artigo 135, o que prioriza ese pago da débeda antes que o gasto social. Ese non sei se esquece, e ese, desgraciadamente, condiciona os nosos orzamentos tamén en materia sanitaria. Esa para ir rematando, outra das partidas de onde imos detraendo, trátase, unha vez máis, obviamente porque o goberno sigue mantendo a súa política, dos concertos con entes sanitarios privados. Porque este goberno recorta en materia sanitaria pública, pues de persoal, das infraestructuras, da alimentación incluso nos hospitais, dos materiais, dos produtos farmacéuticos, sin embargo, non recorta nada dos concertos privados. Obviamente, porque hai que manter este beneficio da empresa privada, manter esas partidas para as empresas que parasitan o noso orzamento en detrimento da nosa sanidade pública. E pois, por iso, aseguraron ese negocio da sanidade privada, desas empresas que negocian con nosa saúde, aprobando no pasado pleno a Lei de Garantías de Prestacións Sanitarias, que garantiza certamente dúas cousas. Garantiza que se paga negocio coa saúde e garantiza unha perda progresiva de orzamento e de calidade na sanidade pública. Este goberno é un goberno de liquidadoras e liquidadores da sanidade pública que comparte políticas liquidadoras co goberno de Madrid e do País Valenciano. En fin, vostedes presentan uns orzamentos que son, a verdade, terribles en materia sanitaria e que indican que siga aberta a vía libre a privatización da nosa sanidade, que siga aberta a perda de persoal na sanidade pública. Vemos como aminoran moitas partidas dedicadas a persoal e a perda de dereitos e perda do aspecto social como igualador e democratizador da nosa sanidade pública. Cecais o aspecto máis importante dunha sanidade pública. A nosa alternativa é, polo tanto, fortalecer a sanidade pública e apuntalar o seu valor máis importante, que é o persoal sanitario do noso país, que, por desgracia, e gracias ás súas políticas, está tendo que emigrar ao non atopar ningún apoio para desenrolar aquí a súa profesión. Son moitos persoal médico, persoal de enfermería, sobre todo este último, que se está tendo que ir fora ante a falla de oportunidades. Persoal que se vai, mentres os hospitais, unha tempada de outono-inverno máis, comezan a colapsarse pola súa inacción en materia sanitaria. Este é o seu modelo de política, a morte da sanidade pública e o engorde da privada. Por sorte, señoras e señores, xa non enganan prácticamente a ninguén e mostra disso son os milleiros de galegas e galegos que o día de saíron á rúa a darles a vostedes unha lección de dignidade da que agardamos que aprenderan aínda que só fora pois unha migalliña. Dende aquí nos congratulamos dese éxito da folga, dese éxito das movilizacións
E repito, os profesionais e tamén as usuarias e usuarios deron unha lección de dignidade, algo do que o Partido Popular, desgraciadamente, ten moito que aprender.